Tardé 30 años en conocer lo que significa la palabra amar. Estudié, leí, pude conocer a grandes sabios y a otros que no lo eran tanto. Así se presenta Morgana, artesá de historias, jornalista de día y escritora de noite, a que a nosa antiga compañeira da Fundación TIC, Aida Soilán, dá vida no seu primeiro libro, Orillas de Ébano. Esta historia versa, sobre todo, desta periodista que es escritora, que intenta conseguir encontrarse con su padre en la originaria Etiopía, de Nueva Orleans, Etiopía, y bueno, se enfrenta con la mejor historia de su vida, que para ella en principio es la peor, que es la suya propia. O escritor lucense Francisco Narla apadriñou a novela que afonda no mundo da trata de persoas o esoterismo e as sectas. O que estou intentando é darlle a mao que a mí non me botaron cando comecei. Agora traducen os libros ao xaponés, ao chinés, pero gústame pensar que podo facer algo por aqueles que están comezando. Eu sei que é moi difícil, máis que ningún outro, que comecei cunha editorial moi pequeniña e que empecei sin apoio ningún. Orillas de Ébano parte dunha historia real. Xurde da serie de entrevistas que a xornalista realiza a muller que inspirou a súa obra, unha escrava do seu destino. Foi antes de rematar a súa carreira en Madrid. Eu creo que a literatura e o periodismo teñen algo en común, que é a capacidade de asombro, que é o que creo que construye as mellores historias. E creo que todo periodista e todo escritor, aunque son vertientes que teñen algo distinto, pois teñen iso en común, que sempre, de alguna forma ou outra, os sacas a relucir, que é a capacidade de asombro. Para comezar a escribir, o empurrón definitivo deulle un dos seus grandes mestres, Jesús Hermida. Lembrouno coa carta que garda como un tesouro. Tienes además la gracia intrínseca de utilizar el lenguaje en sus más espléndidas expresiones. Testemunha deste momento íntimo foi o máis dun centenar de amigos, familiares e amantes da literatura que deron a cubillo a escritora na súa presentación, nun ambiente emotivo que levou co seu compromiso final o autor de Donde aullan las colinas. Que cuentes conmigo para lo que quieras, cuando quieras, y que la mejor de las suertes, como ella será. Muchas gracias. A escritora lucense seguirá coa firma de exemplares na Feira do Libro de Barcelona e na Casa de Galicia, en Madrid.